Antes, pasando a fronteira, o último paso, teñen que levar a documentación para poder pasar. Estas son dúas monxas carmelitas que traballan con elas. Aquí están ensinando a aprender español, porque están en África e para que veñan a España ten que saber algo de español e tal. E aquí o mesmo, teñen clases para que cando veñan aquí se podan defender e podan aquí pedir traballo, outro tipo de cousas. Aquí fixeron un mural, un lugar para soñar, un mundo novo, antes de entrar en España. Están esperando a que cheguen a España. E o lema esa de chea de os teus nomes. Todos os que intentan pasar a España legalmente, pois ponen o seu nome e aquí en clave de alegría e todo eso, non? E aquí temos outra vez aí comendo xuntos, compartindo, porque é un centro onde comen, onde explican o español, onde falan con eles a nivel sanitario e todo eso.